Imo... Escoitades ben, non? Imo nos comezar, porque logo o tempo corre, este é un local que temos unha hora de peixe, non a xoito da tarde, non hai? A esa hora temos que marchar, porque hai xente, funcionarios empregados aquí na casa, que teñen que marchar para a súa casa, non? Está bueno, pero... Ben, benvidos a todas a este acto da Asamblea Aberta de Colla. É un acto que marcase dentro da campaña casi continua dende fai dous anos que leva a Asamblea de divulgar todo o que supuso aquela movilización de la barbarie de gastar cartos e poner un barco magnífico como era o de Francesc en a rotonda de Colla, onde podía verse aplicar os cartos e notas que se bastante máis importantes como as que hai que día. Entón, está dentro desa campaña e máis agora nestes días onde está a punto de iniciarse o xuicio contra o noso compañero Diego, como anteriormente foi o de Suso, que anda por aí xa xulgado e que, bueno, sempre se aplica un pouco máis el arceador cando estas cousas se aproximan, non? Entón, bueno, xa xolarán despois tanto Diego como Esther, que non vai a entrada para decir cousas de como va o sitio, como pois esperamos que vai ao sitio, esas cousas, non? O acto vai ter dúas partes ben diferenciadas. A primeira é un documental, un documental feito de xeito bastante artesanal por la propia Asamblea, con material, documentos, fotografías, vídeos, dos que estábamos por ahí, dos medios de comunicación, algunos de ellos están por aquí, también grabando y dando información de lo que está aconteciendo, ¿no? Es una presentación pública, xa a niveles máis reducidos, como pode ser el propio Colla ou en outros ámbitos, xa se teñen puesto, esta é la primera vez que facemos un xeito máis aberto para todas as persoas que quixeron chegarse hoxe por aquí e espero que vos guste e que dé unha idea e unha imaxe do que foron aqueles meses de fai dous anos. La segunda parte estará temos aquí dous convidados que afectados directamente por esa depresión que sufren as persoas e os colectivos que en un momento dado apostan por a defensa dos dereitos civis e que nas súas propias carnes a represión dos que imponen unhas leyes que las imponen sus leyes son sus maiorías absolutas e que logo ao final el que non las cumple a las etapas pues sufre su propia represión, ¿no? A través de los cuerpos de los que disponen, ¿no? Es la el eterno debate que alguna gente de estas últimas elecciones lo está sufriendo en las propias carnes en Madrid, donde esto está, ¿no? Es sobrar en el terreno de arreo de eres, por las leyes de eres, y que o las cumples o al final eres un terrorista, ¿no? En caso concreto como el de Diego y de Lapa, ¿no? Por cierto, a Diego, los que más o menos ustedes consiguen la asamblea de Charles Mercedes, ahora también, por supuesto, porque hay muchos medios de comunicación, trabajadora de la CIGA de Migración y ahora en servicios jurídicos, y que sufrió también las propias carnes esa aposta decidida de las personas que en un momento dado no se limitan a ser burócratas, sino que se implican directamente en la defensa de los más desfavorecidos y, como decía con anterioridad, al final topamos por estos meses a aposta decidida de pagar por todo eso, ¿no? Porque esos son no solo es interesante tiempo, ¿no? Tiempo para comer, no tiempo para comer, estar preso, no estar preso, es decir, hay cosas que no valen distintas, hay una aposta decidida por todo eso, ¿no? Bueno, y sin más, el proceso, con la proyección de este documental y luego después a tanto Diego como a Laura. Gracias por eso. Delia. Que fue parido a raíz de una política urbanística deshumanizada
que surgiu a lata da droga de 70, que padeceu a reconversión industrial, que chegou a golpe a última crise do capitalismo, etc. Pero non, imos comezar en positivo. Foi un barrio de cada veciñanza, foi quen de buscar accións e respostas colectivas fronte ao esquecemento e as agresións das oligarquías económicas e políticas. Unha forma de ser envaseada na guerra de trincheiras, de tempos lentos e obxectivos a medio prazo, de loitas nas que se consegue avanzar de posición a posición, pouco a pouco, combinando as vitorias con algunha derrota. Nun contexto de empobrecemento da veciñanza, de xentes definitivamente descolgadas desa gran falacia chamada Estado do Benestar, nuns servizos sociais municipais colapsados ante tanta necesidade, dende o Concello de Vigo sorprendéronos en novembro de 2014 co anuncio da colocación dun barco de gran valor histórico, o Bernardo Alfageme, na rotonda da Avenida de Castelao. Para moitos veciños do barrio supuso un insulto, unha provocación en toda regra. Por que non queren que haya un barco que se vea na ciudad? Que é lo que nos gusta. Cando a xente non ten para comer, a xente é desafiociada da súa casa, cando a xente ten cortes de luz, o barrio de Coia, ten xente que non recibe axudas de emerxencia social, e temos atrasos en a tramitación das prestacións públicas para xente sin recursos, porque non hai personal e porque non se dota de orzamento suficiente ao Departamento de Bienestar Social, non se poden gastar 600.000 euros en traspasar un barco a un motor. Por que non ponen unha pancarta dicendo Vigo, la mejor política social de España? ¿Por qué no lo ponen allí en la rotonda y ponen cifras que se inventan ellos para hacer política? Los datos de Facenda, que son datos oficiales, dicen que tenía quinta ciudad en Galera, en la sociedad social, que ha sido por un número de 3.000 a nivel estatal. Las trabajadoras sociales, los funcionarios de Bienestar Social de los Concellos, que vieron toda la semana en la rúa, denunciando colapso, la falta de personal, problemas que eso genera. Xa non é un problema de que os servizos sociais que temos son escasos, sino porque hai unha medida tan privatizada. Es que es cierto, son siete. Es que están allí, es que a la se ríe de ellos. Es que son siete dando un pasito por allí y convocan una gran concentración y creo que llegaron a 22. El barco es simplemente la anécdota, una anécdota que hemos cogido como símbolo de gran una fama que estuvo existiendo constantemente. Y sin embargo, cuando pero non perdamos o fío conductor. Ante o dispendio de cargos públicos que ia supoñer a colocación do barco, a veciñanza en asamblea decide paralizar as obras. Era austero gastar centos de miles de euros nun proxecto esperpéntico cando xentes do barrio non lograban cubrir as súas necesidades básicas. A nova trincheira comezouse a excavar o 4 de decembro de 2014. Cantaba Serrat que sería fantástico que a forza non fose a razón. Ante a sinrazón do proxecto, o alcalde de Vigo se lle quedaba sobre a forza, usando para isto unha policía municipal, co recentemente creado por Pontos Goa, unha sorte de antidisturbios locais, usada como forza de choque contra a cidadanía. Fronte á resistencia pasiva e á desobediencia pacífica das xentes da Asamblea Aberta de Coia, as identificacións, as multas, os acosos, as mentiras policiais foron as respostas. Pero non temos a menor dúbida dos responsables. A unha administración pouco democrática corresponde a unha policía pouco democrática. O conflito sobe varios graus de tensión. O gran medio de comunicación de prensa escrita local, o Faro de Vigo, toma abertamente partido a favor do Concello no conflito. Resultaba moi evidente que non ia morder a man que lle daba de comer. E, sobre todo, polo gran día que supuxo para a Asamblea, comezan as detencións. Xurxo e Diego son detidos, acusados de agresión á autoridade. O policía dicenme que me va a romper a muñeca, o policía que teña atrás, que me va a romper a muñeca, e logo un pouco máis podían dime que me va a dar unha hostia, que me vou cortar da policía. E se tome un policía que te acusa de presunta agresión, de alguma maneira, amenazoute con herirte de esa maneira. E cumpliu a amenaza. Xurxo, nun xuízo rápido, foi declarado culpable e condenado a un ano de prisión e a unha responsabilidade civil de 1.135 euros. Diego está pendente de xuízo. No seu caso é máis que evidente a criminalización da contestación social. Unha vez máis, unha mentira policial e unha denuncia falsa. A ver, caballero, está creando unha situación de violencia en esta zona, en este barrio, que ha de resistir.
Yo quería hacer una llamada a la conciencia de los agentes de la policía local que han denunciado estos hechos. Quiero decirles que sean conscientes en conciencia de las consecuencias de esas actividades. Diego, una cara muy visible tanto en la asamblea como en otros movimientos sociales del barrio de la ciudad, e acusado de agredir e tirar o chan a un agente un resultado de lesión. No seu caso, o propio Ministerio Fiscal duvida da veracidade da declaración do agente denunciante e decide non presentar acusación, polo que Diego enfróntase a unha petición da acusación particular de 3 anos de prisión e unha responsabilidade civil de 30.300 euros. ¡Diego! ¡Susto! O 18 de febreiro, o alcalde anuncia que o traslado do Albacete vai se producir esa noite, dentro do Peirao até a Rotonda. A concentración veciñal para impedir a saída do barco dentro do porto resultou inútil ante o desproporcionado despliegue policial conformado polo SUIP nacional e os guarda local. Sobre as 2 da mañá, o barco quedou definitivamente colocado na Rotonda de Coia. A nosa trincheira quedou sepultada baixo toneladas de formigón, ferro e derrota. Pero aos poucos días, recuperados do golpe, comenzamos a aliscar a gran vitoria da loita da Rotonda, a súa proxección de futuro. O barco seguirá día a día no barrio, que será unha lembranza das nosas arelas. Queremos políticas sociais e non obras faraónicas, inútiles e inmorais. Lembraremos que, mentre se gastaron miles e miles de euros, no barrio hai xente que non ten para pagar o aluguer ou as suministracións. Queremos pan, traballo e teito. Queremos dereitos sociais e non esmolas. Demandamos ser partícipes das decisións municipais. Lembraremos que, fronte á razón da cidadanía, atopámonos coa forza e a represión da administración. Lembrarémonos dunha policía local violenta e mentireira. Teremos presente que o conflito do barco serviu para que a veciñanza de Coia saíra das súas casas e se xuntara na rúa para pelexar, e rir, e pasar frío e escoltar poemas polos seus dereitos. Isto vale ouro. Gañamos. Dedicado a toda esa gente que sigue dando el gallo en la Rotonda de Coia, no toleraremos este atropello, porque es un insulto. Cuando llevamos años exigiendo ayudas sociales, nos dicen que no hay dinero, pero que para aquí por qué si lo hay. Un espazo do poder, ¿no? Ocupar o poder,
que con unos minutos o unas horas pues vuelva a ser nuestro, ¿no? Como fue durante bastantes meses, semanas, a Rotonda de Colla, un espacio para gente, en definitiva para vida, ¿no? Otra idea, sí que este día me ronda bastante, es simplificando moito todo este conto da Rotonda, tanto así en un plano más colectivo como en un plano más individual, a veces así reduciendo moito, o ves así como un binomio así entre, estoy dramatizando, entre vida y muerte, ¿no? Yo creo que la vida tiene que ver con que se falaba en el vídeo, ¿no? Muchas personas que recuperamos un espacio de la ciudad para la ciudadanía, para la gente durante un tiempo, ¿no? Una ciudad que en estos últimos años quiere convertirse en postal para uso disfrute dos poderosos y los que vienen aquí a pasear. Y que durante un tiempo, ¿no? Muchas vecinas del barrio, completamente fuera del barrio, dijeron que no, que estaban cansas y fartas de aturar esa forma de hacer ciudades, ¿no? Se juntaron allí de manera desobediente, con sus cuerpos, de forma no violenta durante unas semanas, recuperaron un espacio, ¿no? Que también tiene mucho simbolismo, los bellos pobladores del lugar, de Pipas o Sabe, de Ángel, que anda por ahí, saben que a Rotonda de Colla, zona del campo, era antiguo torreiro, ¿no? da antiga parroquia de Colla, que era un espacio para pesca, un espacio para vida, y durante mucho tiempo, más allá del tráfico de coches, que la gente que va a ir para el campo, ese espacio fue un espacio recuperado, ¿no? para siempre. Allí muchos tomamos café, compartimos risas, contamos poemas, vimos a rapazada do barrio para hacer música, pasamos metro también, incertidumbre, bueno, un espacio así que volvemos a ser para siempre, ¿no? Yo pongo esa historia de la vida, siguiendo también con el tema de la vida, en la parte esta cima y represiva, surso xa padeceu antes, outras copas de moda así máis leve o padeceron porque tamén lle caeron moitas por tocar a bucina, por sacar un coche para anunciar con megafonía unha manifestación, eso que coñecemos nois. Despois Laura padeceu hai tempo, hai un tanto, ¿no? Problemas ligados co seu traballo, coa súa tarefa, a xente tamén moita dela antigo pola Rotonda, a xente de Causa Galiza sufriu a violencia así con moita forza por defender as súas ideas, e bueno, que por desgracia últimamente casi calquera parte do Estado hai xente que está sufrindo procesos judiciais por temas políticos, ¿no? Pero aparte do problema que ten que ver con defender ideas, ¿no? Está tamén a xente de barrios máis empobrecidos, de barrios periféricos como Colla, pero tantos outros. Fin de semana estivemos en Buenos Aires, que é un barrio deses fallidos que hai no estado, un barrio que está en Salamanca, nos que con cotidianidade moitas das persoas que habitan na periferia sufren a violencia por parte da justiza, por parte do sistema, e o peor de todo que moitas veces sufren con total indefensión, ¿no? Fronte a iso, eu teño a gran sorte de poder participar nun movimento de moita xente, aí sí que me vou a vida agora, de novo, no que os agarimos, a preocupación, a presenza, a compañía, sirve para levar un proceso que demasiadas persoas viven soas e que sufren soas, ¿no? Hai demasiada xente nas cadeas que chega ali por abandono e por soidade, ¿no? Eu ponho todo este conto da vida, a morte que supón a violencia deste home que aparecía ali, o alcalde da cidade de Vigo e o resto do seu goberno, non só dele, senón ele é un fantoche máis de tantos que hai no resto do Estado e nos diferentes poderes, que neste caso non duvidou empregar a unha parte dos funcionarios, neste caso a xente da policía en empregada para intentar aclarar a proposta, para intentar aclarar as razóns. Empregou a policía, pero non só empregou iso, senón que os cartos de todas mercou e sigue mercando medios de comunicación como Faro, como Aser e outros medios que teñen moita historia na cidade que non se te cumpre unha función pública están servindo os intereses do poder, non só do goberno municipal, senón de tantos
poderes que están construindo outro modelo de cidade, non? Afastado das necesidades da xente. E para mí iso suponga a morte, non? A negación da vida. Seguindo por aí, tamén poderíamos dicir o odio que ainda sigue, non sei se é unha palabra un pouco gorda, pero a mala baba que ainda ten unha parte da policía co noso movimento, que ainda se segue dando expresións desa carraxe que nos teñen. Pero eu creo que é interesante non centrarnos neles, non? Na súa falta de razóns e na súa violencia, senón centrarnos nas razóns que nos levaron a meternos nunha rotonda e a pasar frío e moitas máis cousas, non? Que teñen que ver coa defensa da vida, así, como termo máis amplo, pero en concreto coa defensa dos dereitos sociais, non? Coña en un barrio que, como outro, na cidade, non? Zonas de Teis ou Calvario que están a padecer o problema de insuficiencia de recursos, o problema de precariedade, o problema de desemprego, o problema de emprego que non dá para vivir. E fronte a iso, moitas persoas levan anos dicindo que os cartos que hai, que vai unha cidade que se dice que ten un superávit, que o ten, que teñen que estar a disposición de cubrir as necesidades da xente. Por desgracia, iso non é así, ainda hai moi pouco. O Concello dicía que iban a aparecer, me parece que 15 millóns de euros chegados de Europa para montar máis escaleras mecánicas, e mentre segue habendo moitas persoas que agardan meses para recibir unha primeira cita coas traballadoras sociais ou que agardan meses por recibir unhas esmolas en forma da axuda social, ¿no? Me deteño aquí, estes días se están entregando as axudas que con tempo de atraso se están concedendo, que a cheque social, que é unha axuda que pon o Concello para familias máis empobrecidas da cidade, que está resolto con atraso e que está suponendo, pois eso, moita xente que leva meses agarrando con uns euros que lle permitan tapar algún dato en forma de pagar o aluguer, os suministros ou un mercado de alimento. O goberno, como ven facendo desde hai tempo, ven dicindo que aí o dicía no vídeo, ¿no? Que Vigo é unha cidade moi preocupada polas súas veciñas e que isto se traduce en cantidade de cartos para cubrir necesidades básicas, pero poucas veces se di que hai unha persoa que non é de Vigo, que non vive en Vigo tampouco, que non ten que agardar colas para recibir 300 ou 400 euros que non lle permitan sobrevivir, e que se leva a metade ou algo máis da metade do orzamento do Departamento de Bienestar Social do Concello de Vigo. Esa persoa se chama Florentino Pérez, que aparte de ser presidente do Real Madrid e tamén o máximo accionista de ACS, ¿no? A través de varias empresas, bueno, a través de Clece en concreto, que é a empresa que ten tamén para dedicarse a pagar cartas nos servizos sociais, se eleva algo máis de 5 millóns de euros do Concello de Vigo a través da xestión do Servizo de Axuda no Fogar, do Programa de Intervención Familiar, de parte de CED, porque é o servizo que atende as persoas con problemas de consumo na cidade, ¿no? Entón, digo, podeis aí, xa deixo a Laura, que pensemos na cidade que se está construindo nestes momentos, a quen está servindo os cartos de todas e para que, e fronte a isto que resaltar que durante moito tempo, casi todas as que estamos aquí, tivamos experiencia corpórea de estar durante meses, semanas, nunha rotonda, evitando que primeiros obreiros fixeran ali acondicionar a rotonda para saltar un barco, e despois tensionándolos en moitos casos coa policía para evitar que seguiran as obras, ¿no? Digo, que outro día falábamos en Valadares que moitas temos experiencias visitais, ¿no? A través das redes sociais ou de lecturas ou de asistir a charlas, ¿no? de falar, de reflexionar sobre ese mundo que queremos, pero moitas das que estamos aquí tamén tivemos a sorte de ter experiencias moi horizontais e moi dende abaixo, ¿no? Como foi a vida na rotonda, de que
que se pode, ¿no? Que sí que se pode construir outro modelo de cidade, onde as necesidades das persoas sean o primeiro, e que eso se pode facer tamén dende a desobediencia, creo que un rasgo que temos que destacar, e tamén, porque non poñer un valor, o tema da non violencia, ¿no? Entón, eso sí que era algo que me apetece destacar, e agora deixo a a todas, todas estas aquí, todas as persoas. Desde Galiza moita xente estivemos moi pendentes do que aquí acontecía, entendíamos que o que estaba a acontecer en Coia era algo que tamén nos representaban tamén moitas das revolucións que nos afetes queríamos. Sabíamos ademais que o sistema ia se defender, que o sistema se defendeu, non? Que estábamos de azul, esa xente uniformada, que antes fora un gris, de marrón, pero non sabía incluso unha canción de gris ou de marrón, un cabrón, bueno, pois sabíamos unha canción, alguna xente, máis ou menos coñecimos alguna xente montando, porque cando morre o cabrón, Franco, pois, hai menos de nos dais para as palabras humoritas, non? El Franco tenía 11 anos, entón, había ali de barros maleantes, despois fomos coñecendo algunhas outras cousas, como que non hai que esquecer, porque estes días, con todo o tema do Partido Socialista, onde falaba moito era por fuera, pata de la puerta, vale? Hai que lembrar tamén ali por fuera, pata de la puerta, que era unha lei bastante complicada. E aí, deses panos, chegamos a estes logos, non? Chegamos, pois, a esta lei Mordaza, unha lei complicada per se, unha lei que nos complica moitísima vida, que tamén temos que ter dúas cousas claras. Primeiro, inteligencia práctica, non? Porque eles saben de nós, moito máis do que nós sabemos que sabemos nós de nós mesmas, incluso poden inventar cuestións, poden chegar a facer verdadeiras montaxes para policiais, como unha película que deseñen, bueno, pois podenos montar incluso que nos estivemos cando nos a mellor pois xa non existíamos, pero poden montar calquera película. Desculpada, teño unha catarreira preciosa deste outono verán que tivemos, vale? Non se pode mirar xa isto só. Vale. Falamos tamén desde a pele, desde as entradas, non? E durante 26 anos fui un inmigrante, non? Fui un inmigrante en outros sistemas, sentime inmigrante, acompañei a xente, máis que iso, sentime inmigrante, inmigrante no sistema de explotación, inmigrante, porque se me pedían aí, se me exixían cuestións que me parecían a mí moi duras, non? Para toda a xente inmigrante, inmigrante no sistema de colonización de todo tipo, capitalista, español, moitas veces, e vi tamén como ausencia de apoios para a poboación inmigrante, parecía que aquela cousa que cando íamos de acampada con a xente moza, contábanos unha brincadeira que non era para unha cunha, non? Ese experimento dun científico con unha araña que ia quitando as patas e me dicía araña anda e araña con unha pata menos camiñaba ainda, até que a araña perde todas as patas e cando se dí araña anda, araña non camiña. E o científico, que moi listo, con araña ficou xorda. Vale. Iso, que parece unha brincadeira, pensemos que aquí sempre temos un ente, que é o legislador. Un ente que non sabemos se é o A, e eu que son bastante da teoría queer, pero feminista, agora, pois, está aí un ente que sempre está legislando por nós en que nós queiramos ou non. Incluso legisla, como está falando, que falaba este, o señor Abel, que de caballero, pois, terá, o que lle preste, desde logo, é ben representante do período posterior, anterior, pero disculpad, a esta chamada democracia que ainda non existe, ainda non a conhecemos. Eu creo que non existiu ainda. Estamos en fantasía, non? De aquello, somos unha ficción. Bueno, pois, todo isto dá, bueno, pois que denuncia moitísimas mafias, non? Mafias de inmigración e eso é perigoso para calquera persoa do común, sobre todo porque non son abogada, e, bueno, faco unha argumentación e metime nas entradas da fera, non? Bueno, despois de ser denunciada, estive nos calabozos, 48 horas, imaginade que podos asegurar, e non por mí, en carne propia, pero sí tamén por outra xente que están aí, nos chamados centros penitenciarios, que son centros de exterminio, hai que abolirlos, hai que botar eses muros das prisións abaixo, unha vez por todas, que existe a tortura no Estado español, existe, é unha
unha realidade. É unha realidade cruel que existe. Vale? O sistema mudou, quizás antes eran as cunetas, quizás non foron as cunetas, e hoxe con que son os centros de exterminio con moitísimas multas, sancións, anuncios de condeas a hóspedes graves, moi fortísimas, a de Diego, pois, é unha multa, bueno, unha sanción, unha petición de condea moi alta, moi forte, todo con unha invención, unha montaxe policial que fai aí, pois, un policía que non o fai seguramente el sol, senón que terá, porque non lle dá intelecto, dar que fará seguramente alguén por detrás, seguramente que se entra máis unha vez con esos poderes tácticos. Bueno, despois de 7 anos, seguín o 7 de xuño deste ano, en liberdade, para unha liberdade condicional, certo? Estou en liberdade condicional até o 7 de xuño de 2018, o 8 vémonos facendo festa. Festa grande, dice que nos gusta a revolucionaria, non? Non da outra que está aquí, non, senón, festiña. Aquella non é que custa nada. Vale, bueno, estou tendo que pagar unha fianza, moito máis baixa que aquí o compañero Xuxo, a fin, e desexo que se xa máis baixa a de Diego, e que pide moito máis, de 750 euros e 11 meses de cadeia, non? No caso que me comporte mal, definiré entre nós comportarse mal, é justamente o que non fixen, o que fixen é comportarse guai, non? Comportarse como a xente, comportarse boa xente. Comportarse igual unha persoa, non? Eu creo que é moi importante, non? Sumarnos sempre nas loitas, non? Creo que hai unha máxima, vai, dúas, hai moitísimas máximas, que non xorden como algo que leímos nun libro, sino que xorden tamén de estar en contacto coa xente que está a pelexear e unha rebelión de desobediencia contra a súa violencia, ben, pero cuidadinho con iso, porque onde están aí, e a máis nos que padecimos en Compostela, un grupo tamén, destes Julga, perdón, boa, e tamén tivemos en Compostela, pois sabemos que esa xente non atende a criterios lógicos racionais, sino en todo o contrario. Xente que non se anda a recoller, pero en todo caso, non son esa. Todo o mundo ten unha intuición de onde viñeron esa xente, de logo non non son parte nosa de veciñanza, xente moi rara. Moi raro, moi raro. En Compostela tamén tivemos este grupo de policía local, moi forte. E esa sería unha primeira máxima, e outra é se toca un acto para nosa tarefa, non? E eu creo que esa tamén nos xorde tamén da necesidade das redes, porque cando pensamos, temos que dizer que temos medo. Máis unha vez, temos medo e temos precaucións, e moitas das redes se pois na calor, tamén, pois, necesitamos tamén tanto escollo frío sentir esa calor, e é moi importante iso. Hai moitísimos, moitísimos anos, eu que son amanta da América Latina, houve un libro, non? Que vos recomendo, que se chama Martín Fierro, precioso, non? E a lei primeira de isto, as imaxes unidas, porque esa lei primeira, ten unión verdadeira, en cualquier tempo que sexa, porque se entre las brigan, pelean, as devoramos da fora. E é certo, moitas das veces aquí entramos en diortas, en leas que non son para nada nosas, así tamén nos vai, non? Teóricamente, temos o sempiterno Partido Popular, e a máis agora con súa máxima, as súas dúas barras bragas, podemos dizer claramente, non? Sabe xa eso, e darnos... Creo que é importante, ademais, as redes que nos controlan, que nos machacan, que cuidadinho coas redes, porque as redes tamén, as veces, poden, xa non sería o primeiro caso, que por aí non chegan algún tipo de sanción, de apercibimento, non? E que por aí temos que ter algúns cuidados, pero se ben é certo que por aí espallamos, finalmente nos deixen, porque tamén é certo que calquera día, isto que coñecemos como as redes, pode tamén desaparecer. E estamos un pouco fora do lugar, porque iso do que se facía antes, dos pasquins, e das, como se facía, cando eran, que tiña poucos anos, pero cando había unha manife e viñan os grises, pois facía se non chamaba quedada, pero era a forma para resemellante. Pois se mazaban na Praza Roxa, en Compostela, e a seguinte quedada era na Porta do Camino, non?
e non había móviles, non había nada, pero a xente entendíase as mil maravillas, a xente coordenábase, non? Con todo, pues, daquela tamén había que ter cuidado. Eu creo que as redes son importantes, molou, de verdade, o vídeo isto, este, eu creo que hai que darle moito para a gente para que se espalle, creo que nos vemos sumar, e entendo cando fala de Salamanca, que quizá é xa nese barco de Buenos Aires, fuches tamén a crear redes, creo que é moi importante crear redes, redes nosas, non limpas, destas de cheas de da solidaridade, da fraternidade, da solidaridade, destas que nos unen, destas que dicen, buah, aquí síntome potente, non? Para que non pase como xente inmigrante, porque volto outra vez para atrás, o legislador está nos a mirar. Pensamos que no ano 2008, por exemplo, na Coruña, fixemos unha manifestación, unha manife, unha marcha, que dí no Brasil, de parte da compañía, pois, unha manifestación na Cata Coruña, e podíamos decir, que fomos 20.000, estaría mentindo. 20.000 estaban con a Coruña esta vez día, olhando de fogo. Bueno, sinto se xa dos do Celta, pero tampouco son do dedo. Vale, non xeramos menos de cero. Vale, entón, Rajoy, en aquel momento, dixo, se a esta xente que evitamos 4 dereitos fundamentais, na época da Aznar, 4 dereitos fundamentais, e aquí ninguén se moveu. Bueno, a mellor vos sí, pero en xeral, a xente, a veciñanza non se moveu. O dereito de asociación, de sindicalización, de denuncia, e de greve, de folga. 4 dereitos fundamentais, o señor Ansa, amigo de Bush, bueno, pois, encantoume de quitar 4 dereitos fundamentais. Fixamos unha manifestación, pensábamos que íamos ser montes e morés, non chegábamos a gente. Ben, tamén pasou un ano, se foi cando foi a forma xeral, no ano 2001, 2002, xa non lembro, xa non lembro, está na biblioteca de todo caso. Pero eu creo que de verdade que o legislador está legislando e de continuo está legislando, non? E que cada vez somos máis xente retaliada, represaliada, non? Que temos compañeras presas, moitísimas compañeras presas. Podemos falar da xente presa política, que entón mencionamos xente, pero se falamos de cantidades de xente presa por cousas como a fame, e iso é presa política, para mí é presa política, por non ter un teito onde morar e onde estar con súas crianzas, a súa familia, e esa para mí é presa política. Só xente nacida na Galiza, rodan unhas 600 persoas que están fora dos centros estes exterminio, chamado cárceles, en centros de penitenciarios, que están fora da Galiza e que sofren a dispersión. Dispersión que, se tens medios, poderás ir a visitar ao teu parente, pero se non tens medios, que se prepare, porque non te verá máis que na foto se te deixa a terra. E eu, de verdade, sempre para diante, non? En todas as loitas, eu agora comentaba, non? A semana pasada, Felipe, porque ainda recibí que teño que ir de testemunha contra outra persoa inmigrante da rede que eu denunciei, bueno, que me denunciaron porque eu denunciei a policía, e me fixen mal, non? Estaba a denunciar, pero non como fixo. Pois, e teño que ir como testemunha. Eu que estou imputada, que testemunha vou dar, se non é? Ese compañero, compañerazo, vou dicir, non é o que teño que dicir. Non sei, eu creo que o que está aquí a acontecer en Coia, que é verdade, que podedelo creer, pero pensar esas veces, unha das cousas que nos pasa cando estamos a traballar, cando en Compostela facemos cousas, cando nos saíamos, chamábamos os nus ao sol, non? E saíamos, sen máis que comunicación, que unha mensaxe no Facebook, no WhatsApp, que saíamos e comenzábamos a andar a todas as ruas, a policía non sabía que facer, porque nos camiñábamos, camiñábamos, e cando nos paraban, e dicíamos, pero vos, se sabedes algo da revolución dos carapos, dos carabéis, non? E comenzábamos aí. Temos que pensar sempre que cando estamos a facer algo, pensar globalmente, non só que facemos aquí, o vosso pequeno cambio que fixeres aquí, con esa representación da riqueza e do despilfarro do barco da Alfajeme. Pensamos globalmente, traballamos globalmente e pensamos globalmente. Quero dicir, que o que vos fixeres pode ser o xento, que temos que crear redes que se poden manter no tempo, porque os envites, que xa fazes o muso, non sei,
os invites e os órdegos que nos van a dar van a ser bestiais, non? Os órdegos sei cando xa vas perder a partida, non? Bueno, pois os órdegos vou explicar un certo. Pero, xa ben, o órdego, en este caso, será cando xa nos van a dicir que a partida, por parte dos poderosos, tens que dar con todo o mazo, tens que darse con todas as nosas vidas. Querenos hipotecar, querenos xa destruir, querenos... Ben, pensemos que non estamos soas, porque eu falo desde Compostela, podo falar desde Ames, Pertamigranes, non? Máis ou menos de onde me estou a mover. Pero tamén o que aquí aconteceu foi reconhecido tamén por outra xente, a mellor para vos anónima, pero tamén foi exemplo, como eu pensei no Centro Social da Coruña, a teña a miña memoria, como se chama o Centro Social de Adolfo? O de Adolfo, da Coruña. A Comuna. Bueno, pois na Comuna, que tamén se están a tecer políticas que fora do sistema, porque o sistema bótanos as marxes e dinos, vos sodes marxinais, vos sodes minoría. Oiño, somos minorías cualificadas. En todo caso, a mí que me chame minoría máis unha vez hasta me mola, porque depende como diga, non? Pois si, mira, somos minoría, pero somos unha minoría cualificada, temos valores, temos moito máis educación que aquí, sabemos o que queremos desta vida, queremos ser solidaria coa xente e somos capaces de construir un sistema fora do vosso. Como políticamente é moi difícil de acabar iso, ainda que temos que lutar tamén por iso partidariamente, que non queira, non é evidente, senón non o obriga. Evidentemente, na medida en que constituamos un sistema paralelo que poida surtir e que nos poida paliar todas as necesidades que temos como xente, como poboación, como persoas, dixase, cuestión de alimentos, cuestión de vivenda, de roupa, o sistema vai se preocupar por nós e vai tentar darnos outro copinho máis. Pero nós temos que consolidar a nosa rede. O que sí me, bueno, quero é, desde logo, que eu, na medida dos meus tempos, e sobre todo nas redes que estamos agora solagando estes días, desde logo, Twitter, a día, con o de Sequoia, e a lexenda que aquí aparece, non? Moito peixe na rede, dicir, Raúl, na rede, non sei certo, porque está o sistema sempre preparado, ese peixe grande que se dibuixa así, e non somos os peixinhos que vai máis correndo diante, pero se nos juntamos todas, é que somos a barea. Chao. Pois, che, pará, marchou, e baixo. Entón, eu creo de verdade que somos capaces de mudar o sistema, somos capaces de destruílo, non? Moitas das veces recibemos ordens de exclusión, non? Tamén. É dicir, cando se nos quita a vivenda, aquelas que participamos en estado de despexo, de desafiuzamentos, cando nos dicen que non temos dereito a alimentos, cando nos dicen que non temos dereito a residencia, non temos dereito a autorización de traballo, que antes era permiso, tamén é boa palabra, permiso, autorización, soa a frase, o fascismo, puro e duro. Esas ordens de exclusión, o que moita xente puidos manterse aquí, por exemplo, no caso da xente inmigrante, foi grazas á rede de solidaridade de moita xente que teña máis dereitos. Eu creo que bueno, vou deixo aquí, porque o que me interesa é, sobre todo, de verdade, agradecervos o vosso traballo, fostes e sodes exemplo para moita xente que a mellor non nos conhecíamos, a mellor sí, pero que agora xa nos conhecemos, temos caras tamén para... Sabemos que as nosas caras están nos informes, policiais. Eu lembro un compañero que era do blog, que era Catacún Xispún, chegou a Ferrol para renovar o documento de identidade, estando no Uruguai. E cando voltou, dixo o policía con moita sorte: queres que te dé tu ficha de cando estabas aquí na ditadura? Quer dizer, que ainda manteño nos ficheiros. Eu podemos contar moitas anécdotas, non? Cando sistemas policiais, non? Porque de verdade
que como tiña que ir, iría, encantada vida, a ser da mañá facer as cousas en estranxería, tiña que soportar moitísimas cousas, o trato vexatorio para as mulleres inmigrantes, para as mulleres traballadoras do sexo inmigrante, para as mulleres trans inmigrantes traballadoras do sexo, moitísimas cuestións vexatorias que aí, e como esta xente, moita desta xente, sempre fica impune, fica impune porque o sistema protexese. E non pode falar moito máis porque o mercado vai me impedir. O sol debía ser tamén parte do sistema. Bueno, obrigada, gracias. Gracias a todos. Bueno, temos tempo. Si todos medimos un pouco os tempos, que podemos falar que. Así que queda pedir a palabra, porque levante a man, se dá, e que interveña, que pregunte, o que os apetece. Veña. Primeira, pa. Perdón. Unha pregunta. Eu como digo, exactamente non me terá saído da cabeza, non me terá saído. Que é o que pensabas ti cando sabías que o que ti decías, que o que decías é super mamón que saía aí no vídeo, de que era o que ti lle chamaches caballero e ainda por riba lle chamaches señor, que manda que hablar. Cando decía que erades 20, 22, que éramos 22, e tú decías, éramos 100, e ali en Riazor eran 20.000. Que sintes cando estás mirando, que estás loitando por eses 20.000 que están aí? Eso de ser. Ben, evidentemente hai xente, hai persoas que están acucidas, non? Evidentemente, porque non se entende. A ver, a xente que pan e fútbol, pan e circo, lembramos esa época, non? Hai moita xente que, de verdade, vive na superficialidade porque cando se olla para os seus pés, para as súas vidas, encontran que teñen un valeiro. Eu non sei, pero nos pensamos tamén por toda a xente, porque queremos construir unha sociedade. E evidentemente non podemos pensar nun sistema de deportación masiva, non? Facíamos deportación masiva seguramente con este que chamei señor e caballero, pois a pedir así. Ben, pero este que foi ministro antes, o Menesca, bueno, pois este señor gostaria de mellor voltar á época anterior, aos 75, e estar aí, pois, da man do señor Francisco Franco, do señor Tista, Francisco Franco Bamonde, bueno, non é diferente, en 70 mil son anos, Nos participamos tamén nas últimas, bueno, non vou poner aquí, non se vou meter presente, que me poden chamar este Tista, Vale, pero non sei, nós cando estamos a construir unha sociedade. E vos está ali, quer dizer, vos aí nas veciñas e veciños de Coia seguramente tende xente que vos miraba en desgueito e alguna xente que incluso vos reviraba a cara, non? Pero contra para esa xente tamén estades. A ver, moitas veces, eu lembro-me, por exemplo, unha vez que fui un debate de inmigración, eu que sou inmigrante per se, encontro-me unha persoa inmigrante representando o Partido Popular. Vale, pero mira, tamén cando vou nas historias lesbigas e trans, encontro-me tamén xente representando a Ciudadanos e me encontro co grupo colegas, E me digo, pois, miña, non é querida, isto dá para todo. E contra esa xente, pois, tamén. Pero, fin, non vou preguntar, só un día que xa xente calla de lugar baixo. E non sei, eu entendo o malestar, non? Evidentemente, hai xente moi difícil, non? De que vai mudar. Pero, en todo caso, que nos deixe facer a nosa vida. Non sei o que queremos é... Vamos. Precisamente, ser felices. Páginas. A ver, unha pregunta para Diego. Non pensades que a represión tamén é unha cuestión de visibilidade, de escarmento en carne aérea, creo que normalmente sempre deteñen pois o que leva o megáfono, o que convoca as asambleas, é dicir, as cabezas máis visibles, no caso de Laura, a que levaba, pois eso, 19 denuncias presentadas.
non é un pouco, quer dizer, os demás chegan de fundas para que lle traen eles mesmos, pero vos non pensades que é un pouco o escarmento en carnería? Sí, eu dicía que aquel tiña que pillar era niño, sabes que era unha persoa maior, en cura, estaba mellor que pillar a ver que iba a dar máis o camino, ¿no? Me tocou a mí. Sí, é eso, é así. Pero que estaría rico que ya, digo, que era la casa, la visita, que se faba de donde está la historia. Es verdad, así que algunas así estábamos acostumbradas, ¿no? A escuchar y a leer historias de estas de represión, así, ¿no? Un día va y nos toca a nos, que comienzan ahí con Surso, que después el tema que decía antes, las multas, la identificación, sí, eso. O que está claro que a socada de sincera, meternos miedo, ¿no? Eu ás veces pensaba, eu creo que se fora eles, para non malgastar tanto nos xulgados que están cheos de casos e iso, que con multas administrativas nos comezan a chegar multas, a todos os andamos ali, con andar no medio da rúa, que nos ventilaban antes, ¿no? Porque non teñamos os cartos para pagar tanta multa, ¿no? Pero eso, que se lanzan aí a esa historia, e a realidade, digo, que non o digo eu creo que é un sentir que, como que foi moi, se encarnou así moito, de que o día seguinte da detención, que facemos unha rolda de prensa nos locais da parroquia, así como que era como moi tocable que había medo, digo, que, bueno, así a historia de que subimos ata a rotonda e non nos atrevimos a cortar o tráfico, cando levábamos a hacer la música en tempo. A cousa funcionou, non? Pero así que tocou un pouco para adiante, dices, bueno, pois xa que tocou isto, imos a aproveitar a xogada, non? Entón, imos dar a volta a Calcetín e dicimos, pois mira, os entremos a Laura, outro día paramos así con outra xente, e intentamos, eu creo que a xogada é ir tecendo redes, non? Que eu creo que falaba, non descasas de que habéis hecho das redes que nos sostenen. Entón, bueno, pois xa que estamos neste escenario, que era mellor que non tocara, non? E nos xogados esta cousa, pois mira, aproveitaremos para crear relacións, para crear vínculos, ¿no? Para relacionarnos entre de diferentes grupos y para intentar ir creando esa vida. Antes sí que me puse muy solemne ahí de vida morta, que no, son de barrio, ¿no? son chaitas de barrio. Yo creo que nos da para eso, después para visibilizar pues, por qué llegamos a este punto, porque llevábamos así algún tiempo organizadas e denunciando o mal funcionamento dos servizos sociais, non? E a falta de delitos sociais na cidade, e así mirando para atrás, dicimos que tiña que tocar algo así parecido, porque sí que estábamos como un pouco molestando, non? Entón, non pensábamos, porque nos mirábamos no espello, mirábamos que éramos xente así normal, non? Que non facíamos nada extraordinario, as cousas que nos dan alegría, que nos dan vida, non? Como decía Laura, pero así se mirábamos un pouco para atrás, de análisis, está claro que tiene que pasar algo así, ¿no? O un parecido. Pero sale este escenario, igual que tú así son, estoy así en este plan medio así inconsciente. Yo creo que hay que aprovechar eso, tenemos micrófonos, tenemos gente así colega que no, ¿no? Que le decimos a Laura que no nos decíamos de nada, vente para acá, nos falta, que no, esa escena. Yo creo que sí que la historia irse dando esas relaciones, esas dinámicas, intentar que haya otras rotondas, da igual que es esa también. Se aparece outra rotonda, este era a inteligencia, a estrategia, non? Como, a ver, pois xa chegaremos máis con máis experiencia e intentaremos protexernos para non caer, non? Nas rotondas trapas que nos metemos, pero, bueno, a historia que isto non se dé máis xoco, eu creo que está dando, digo, así, non haría que era moito máis Rita que sempre pon aí, que dá un basonazo, Rita sempre te queda pouco, non? Pero creo que, bueno, deu para bastante, temos el cubo escenario que pode dar para moito máis, entón, aproveitemos a pelota, eso, a que nos apetece, que a pasarnos ben, que a, non sei, ser felices, ou cambiar as cousas. Como ambas cousas? Sí, así. No, de hecho, antes comentabas, pero que nos rodeaba un pouco o tema da represión, que tamén son represaliados tamén, na parte de Marano, a me pedí, ante 3 anos, que caía por uns tweets, por la parte de Marano, dos tuiteros, ¿viste? Ah. Pues también enfocar un poco más, porque pensaba que se va a tratar más incompleto el tema de la solidaridad, pero es eso que no puede ser tan claro, si nunca hay que aprovechar
estes casos que non están sufrido, como foi o de Xurxo ou de Diego, para acercar a veciñanza que a represión é moita máis da que temos consciencia. Pois que prensa a televisión non trata a maioria de casos que está ocorrendo no momento neste estado. Penso que case semanalmente sorten, pois, por certo o delito que ti antes comentaba de manifestación, ou de folo, ou calquera destes, por represalidade. Dicías tamén que hai sobre sete presos políticos, parece-me unha data emisora, pois son cerca de 800 en todo o estado. Pero, E nada, pois que temos unha... O meu modo de ver como estou afrontando isto. Creo que temos unha maneira de afrontar a solidaridade que non é de todo correcta, porque estamos tendo que ti, tamén comentar a facilidade que nos dan respecto aos medios das redes e todo isto, que a maioria está tentando, pois, solidarizarse para ter un medio digital, pero a fila conta non representa nada. Cando seguimos a roda, nos conta que somos os 7%. Eu penso que hai que facer moitísima máis actividade nos barrios, por acercaros que de verdade está no noso carón o que está ocorrendo. E non só no noso carón, se o día de mañá aparece na rotonda esa de Salamanca ou no represaliado, temos que ter a mesma integridade a hora de apoiarlo como estamos facendo o día de hoxe contigo. Parece moi importante iso. Logo, decía o compañero antes de o Condejo que a cama se está entre a prisión ou a liberdade como que algo moi serio, que non pode haber distintas crisis. Pois un pouco tamén denuncia o xogo que fan certos partidos políticos que, inda que eles van de prores e tal, da verdade, solidarizan únicamente cos casos máis mediáticos, que os demais non o desprecian, porque non somos máis 60 represaliados, como parece unha araña, únicamente sacaron este agüero porque era o que lleva a dar os votos, pero os demais non tenemos a patada, non tenemos ningún apoio de ningún tipo. Por iso creo que é moi importante recalcar que únicamente unha rede solidaria entre nós, entre os veciños, é que vamos a apoiar así ou non, con fins electorales por medio de entre outro, non? Só pode ser a esa. Unha cousa, linos no cartel que se difundiu polas redes, así, que se presentaba aquí como transfeminista. É un termo que eu nunca escoitei, ainda que sabe un pouco do tema entre mías, gustaríame que explicases que significa transfeminista, que é a diferencia entre el feminismo creo que conocemos todos. Eso que nos podes explicar máis ou menos. A ver, o que comentas, compañero, non sei, perdóname. Sí, realmente é certo, non? Moitas veces creamos eventos e sentimos a hostia, non? Porque ves un evento e a xente comeza a poñer con interese, vou, con interese, vou, e xa que sabe e dices, non hai ninguén. Onde está a xente, non? E realmente si é certo, non? E o importante é crear redes. Por exemplo, nos ahora en Compostela tentamos, non? Crear o que chamábamos Silveira, non? O sea, xa máis que foi moito, no mundo do dereito, o Fada Silveira, que quixemos crear algo de unha rede de apoio e solidaridade real. Pero somos persoas e os tempos da xente tamén é o que sei. Unha historia tamén de unha maneira non partidista, de unha maneira moi ampla, en a que contemplábamos, bueno, pois, non só a xente do mundo indepe, senón toda a xente que está agora mesmo a sofrer, bueno, pois todas a mala praxe, ou a praxe dura e cruel que ten o fascismo, non o que temos agora, senón tamén, é dicir, vou dicir algo que me lleva a unha xente que non mola, pero Carlos non é un suite para min guai. Carlos ten un pasado tamén da hostia de represión, non? Moi fodido, ademais, moi fodido. Vale. E quixen montar ese grupo de Silveira, realmente, eu creo que sí. Pero non esperemos, en todo caso, a mellor xa estás a facer, e disculpa por non nos coñecer, podemos tomar o café ou o café. Se llevo un café, por non cantar. Pero, ben, para mellor xa está facendo aquí en vida. A nivel de Estado, sí, hai algo, tivemos algunha reunión, destas que nos avisamos casi por a bella usanza, casi por... Sí, de unha maneira así como se facía antigamente, non por pasar de logo, nin por correr de trónico. Non, pero non me refería que non existís, senón a conciencia que temos que ter ese partido, porque a día de estar robando dereitos, que como lle corra dele, pois... Sí, concordo, pero ben, o que temos que facer é aquella xente que temos máis, entre as, formación e información sobre todo,
temos que tentar chegar aos sitios, entendes? Porque é grande, eu creo que parte disso. O tema transfeminista, a ver, sempre son palestras que fagan por aí fora, ¿no? Pero para resumir, mira, a ver se non se pode resumir rápidamente. Eu son trans, vale? Son unha organización mundial da saúde, son unha doente, que teño unha doença, non? Que se chama disforia de xénero. Non sei, hai que buscar, non? Por que disforia de xénero? Non vou facer historia do movimento trans da Galiza no Estado Español, pero chegamos a un punto de que quixemos despatologizarnos. Igual que se sacou o mundo da gaidade, o mundo gai, e do mundo lésbico do libro branco de psiquiatría, nos tamén desexamos, non? Que non nos teñen que pautar nin un psiquiatra, a volta xa, nin tampouco un psiquiatra, basicamente, ou un endocrino, non outro caso que quixera falta. Eso foi no 2012. A raíz da miña detención, e digo humildemente, porque así foi manifestada por compañeras de aquí de Galicia e de fora, comenzamos a ver que aquela xente que nos movemos nas marxes, aquelas marxes que despois son placenteras, pero ao principio notas que o sistema está facendo así cos cóbatos e votando para as marxes. No? Empezámonos a encontrar. E encontramos unha verdadeira apreciación dun experimento que tamén estudábamos na época, que é o experimento de Torricelli, dos vasos comunicantes, donde dos líquidos se comunican, bueno, pois resulta que nas marxes da sociedade o experimento de Torricelli é fundamental. E vimos como as trans estamos moi fácilmente conectadas con o mundo das traballadoras do sexo, con o mundo da inmigración, estamos moi en contacto previamente tamén con, bueno, previo, porque isto é todo un traballo de historia, non? De con o mundo lésbico gai, tivemos uns contos co feminismo, sabemos que o mundo, por menos algunas, non por ser trans ideológicamente é igual, hai moitas que te poden. Vale, vale, pois, encontramos que o feminismo é a nosa base, os nosos alicerces, non? O feminismo é a ferramenta e a nosa base teórica fundamental e tamén a praxe, non? A praxe feminista. E conformamos unha rede que ao principio era unha palabra como alemana, xa, praxe, xa, xa, xa. Trans, marica, bollo, puto, emigrante, e continuaba, porque xa a nosa rede era inmensa. Comezamos a sumar letras. Lésbica, bi, trans, cu, equi, intersexual, uah, aquilo era tremendo, xa era unha palabra inmensa. Entón, como presentarnos con tantas denominacións? Denominacións. Rede transfeminista. E aquí na Galiza, pois a rede transfeminista, aquí na Galiza, bueno, por aquí por a vosa comarca, tendes algunhas que tamén participan, nos mesmos, non? Son raras, máis que Ponte de Zamarín, Mario Bolleres Precarias na Coruña, o colectivo Trans Galiza, que era el, vale. Eso mola. Bueno, por el tipo de gente, porque también tenemos que ver, ¿cómo hacer los ratos? Porque tenemos poco tiempo. Por el tipo de Tangarita, cuando Bloque, me gustaba de aquella, no Bloque, no, en 1998, presentamos a Pigmeia, proposición non de ley, por el tema de transsexualidad, fue a presentarme todos los partidos políticos, ¿no? Y entonces, enseguida, porque, bueno, se recobró que estaba hoy, que me falta, estaba Partido Popular. Cosa que Santa Rita, ainda vive, bebe, que dino vive. Bueno, pois, este señor Santa Rita, a súa secretaria, preguntou e quen vai vir? Que colectivo? Que entidade va venir? E digo, colectivo Trans Galiza. Bueno, de aí surdiu, pois, o colectivo Trans Galiza, despois fixemos unha rede que se chamaba O que nos sae da cona, bastante bien, igual. Y bueno, conformamos una red a nivel internacional, como Euskal Herria, como otros lugares de la península, Pantera Rosa de Lisboa, Toguanda de Zaragoza, Baroitísimas, españámonos en todo el mundo, ¿no? Sabiendo que otras realidades eran mucho más cruéis, evidentemente, porque ser kurda en Turquía fastidiado, pero ser trans en Turquía también muy más. Ou igual, bueno, de aí surdiu o tema transfeminista, entendes? Máis ou menos así, unha brediana, non? Bueno, desculpa, porque é unha paixa. Máis, temos tempo, eh?
Mira, quedó antes en la introducción, igual sería vos, que habrá personas que presenten esa información, cómo está todo el tema de Diego a nivel sexual, judicial. Vale, el juicio va a ser dentro de unos meses, y entonces, bueno, a ver, este. A rotura excepcional, que dice que estamos pendentes de señalar a data de celebración do xuízo. Temos o Ministerio Fiscal que por dúas veces solicita a libre absolución de Diego porque non ve indicios suficientes para manter unha acusación, e temos a acusación particular que o policía que o denuncia co apoio á testemunha do outro compañero que solicita 3 anos e medio de prisión e 30.300 € de indemnización para o policía. Calculamos, xa presentamos o escrito de defensa, xa vale, con as nosas testemunhas e os nosos argumentos, e calculamos que o xuízo sexa, pois, eu creo que máis principios de xaneiro que finales de decembro, xa como os canos en novembro. A verdade é que sempre o digo, non? Moitas de vos xa o sabedes, xa por atentado que a acusación é esa, é moi complicado, xa casi imposible, que o Ministerio Fiscal non vai a acusar, non? Que non mantenha acusación. Entón, é verdade que as cousas están moitísimo, judicialmente digo, estrictamente parando, está moitísimo mellor do que estaba no primeiro momento. Si que é verdade que neste caso, tal e como foi a detención, e como sucederon os feitos, e o mal que fixo a policía local neste caso, no? Que non debe estar acostumada a este tipo de cousas, xogou a nosa favor. É verdade que a fiscal, a propia suiza, a instrucción dixo que non tiña moito sentido a detención logo de un mes e medio, logo de estar ali na rotonda permanentemente. Logo, o día dos feitos, que tiveron un rapaz que non tiña que ver co asunto, e dixeron que non era él. Entón, a verdade que é unha chapuzada que nos beneficia. Logo, a xente que estábamos ali, que se foron a testemunhar, que hai moitos de vos que fochedes a testemunha. E así estamos, non? Eu aproveito o tema judicial, cada un que vai para a súa casa, para lembrar que sí que todas sabemos, non? Porque a xente da Asamblea cubramos moito o tema dos concertos, as camisolas, as rifas, e o tema da documento, non? Pero a multa de Xurxo pagouse enseguida, antes de que chegara a sentencia definitiva, foi pagada cos cartos que entre todas conseguimos, que eu creo que esas partes positivas, non? É unha puta lo que lle pasou a Xurxo en injustiza, e nos rompeu a dinámica, pero é verdade que logo de pasado o tempo, pois aquí gaza as cousas positivas. A parte das redes, como dicía Rubén, que suscribo as palabras que di, pois ese tipo de cousas é que a rede tamén. É dicir, pois, un grupo de persoas, de señoras de 60 anos, que rapaces de 18, facendo un concerto rap de repente, ou facendo un cocido, non? Que entón, tiñamos os cartos para Xurxo antes de que tiñamos que sentarse, entende, entre todas. Hai un peto pequenito para Diego tamén, pois estamos aquí hoxe, que le daría unha parte positiva. E logo unha pregunta, que é máis unha pregunta, é unha reflexión ao aire. O tema da reflexión a nos fixenos moitísimo dano, eu creo que non son das positivas, na lectura do que pasou da rotonda non son das positivas, igual esa saturación do tema judicial e policial, non? E a fartura de ver a injustiza do tema coa policía, igual é verdade que unha para a miña, como que ten a súa, pero sí que é verdade que o tema de Diego se notou moitísimo, o tema de Xurxo sí, pero con Xurxo que non é miña a primeiro, non? Sí que é verdade que a xente fixo piña, saímos á rúa e tal, o tema de Diego foi outra historia. A xente descolgouse moito, a xente comezou a duvidar dos métodos, mira que éramos pacíficos ata a fartura, ata o aburrimento, non pode ser máis pacífico. Entón a xente comezou a decir, pois non está ben, ata o momento non había problema. Cando empezou o tema represivo forte, que foi a detención de Diego e a acusación, aí empezaron xa os problemas. E logo, a gran discusión que eu teño sempre, que no momento que eles ponen en marcha o sistema de represivo, xa xa o alcalde coas declaracións, a Carmela coas normalidades que eran os nazis, ou o policía coa acusación no xulgado, esquecemos do que estamos a facer. De repente, a mensaxe principal que era miseria de política social de Concello, entón, todas as mesmas forzas, de repente, policía
obligado a facer, non fez en vermelho, que era a súa xa, porque era, decir, non toque desas policías. Entón, de repente, todas as súas forzas, e logo lo sabemos, porque a Asamblea Alerta pasou de loitar pola política social a loitar pola solución de emprego. Creo que son unha victoria deles. A ver, hai a parte esa positiva de facemos piña, favorecer a Diego, para ver a Diego, pero sí que va a dar un represivo, como é tan, tan sangrante, é que pisa todas as nosas, pues eso, traballos, non sei, é unha opinión moi personal, igual é un tema xa de esa promoción. Pero ese era o problema que comentaba de que non houbera unha organización solidaria que se dedicara a tratar ese tema máis habitualmente. Sí, pode ser. Hablar un pouco máis tarde. Que eu creo que ese era o problema que comentaba antes, porque se houbera unha organización a nivel local que tratara o tema solidario, pois pues que estaba aí na rotonda xa non se tiña que preocupar únicamente de denunciar o caso que dire. Sí, por eso. O que sí é certo, que, a ver, a represión, como vou contar, a represión mete medo, mete un medo sempre. Sempre non somos descendentes da xente reprimida, a reprimida, que tamén, dicieron meu, dicieron un reo, nun centro, nun campo de concentración en Madrid. Pero, sí, sí, é certo que cando temos unha represión moi grande, todos os objetivos que nos estamos a lutar por eles, vai máis nos cuidados, non? Porque é fundamental o tema dos cuidados. E dos cuidados, neste caso, pois, nominalmente, ten eso, pois, a pasaje de Diego, non? Pero non por iso, creo que iso, pensemos que, eu creo que a futuro, unha vez pasamos esta baza, pero unha vez que pasamos isto, listos, teremos un reforzo, non? Para outra cuestión. Eu tamén aposto que exista, pero non é... Eu cando digo exista, non sei, meto na facela. Quero dicir, eu coñezome, non? Son unha torre do mundo do subjetivo. O subjetivo vai, non? O subjetivo me dá na forte. Pero eu creo que existe que cando tenemos... Eu, por exemplo, o sindicato decidiu pensar en migración. Pero tamén vos digo que cando chega agora unha persoa inmigrante, agora que non é, non? Pero se chegar agora, xa non é o mesmo, xa non teño a coraxe que eu tiña, xa non teño o empoderamento da hostia de que dicía que non estranxería, collía a raqueta con os hoteles e veña para dentro un xico unha catedral de Compostela. Bueno, ya, nos daban a razón. E incluso teño medo, non? Porque antes xa, pois non sei, porque agora sí, recoñezome dentro dos medos, como vos, como asamblea, como persoas, recoñezome dentro dos medos. Cando me chama unha persoa e me di, Laura, que por fin encontrei alguén para casa. Hostia, a policía que está aquí, me cago en Dios, que me estás dicindo, joder. Quero dicir, sí, é certo, non? Porque sabemos que ademais estaba, non? Pois, eu preguntaba a un compañero narco, que a mí era unha xente que conhece de esa Roche, en Compostela, vale? Como se vivía antes do móvil? A represión. Porque de verdade é que temos que voltar para atrás, Porque además, por aquí más de Trevello, mira que non falamos cousas complicadas. E despois explico ti. Menos mal, neste caso, alegro-me moito saber que a Fiscalía está nesa situación, sabendo que a Fiscalía é un ente tan raro que pasan 1000 persoas por un mesmo proceso penal, non? Moitas persoas, porque no meu caso, Fiscalía foi, o meu, arquivouse, e reabrilo Fiscalía, porque estaba empurrada, se non dixo, alguén, con moito poderío dentro dos xulgados, reabrirse porque a policía quería que se abrira. Se tendes a Fiscalía nesa atitude, a ver, eu non sou meixa, non? Para vos sí, pero non sou adivinha. Pero quizáis se invite... Eu creo que, de verdade, por que non un tempo de darse cuidados e tamén de crear un sistema de cuidados, non? Pois a mellor que aquí isto xorre despois nunha maior preocupación das vosas vidas. Hostia, que fulano, mengana ou esta familia necesita e precisa. Bueno, seguramente que focalicemos de outra maneira. Ahora temos unha pataca quente, evidentemente, non? E é certo que notei tamén unha rede que había un momento álxido de apoio e de repente desinflou. Dixen, oh,
no teño. Si non sei, non son consciente de por que, nin por que non, pero si que non teño. E bueno, non sei. Eu sei que os medos están, entonces non espero poder... somos descendentes a sentir con medo, porque a xente que non tiña medo cruzaba a rúa, que por aí xa marcha a doía. Non somos a xente vixente. Aquela que tiña medo. Sí, mira, y ahí tenemos que breve con sus papers y... Esa persona que llama Carmela Silva, esa persona que era actual presidenta de la Diputación Provincial, en una pseudo red social, llamó fascistas a la Asamblea de Colla, porque no fue un chiste. Otras personas por hacer chistes, otras personas por hacer chistes sobre temas de terrorismo y demás, foron xulgadas. A Asamblea de Colla levou a señora a esa persoa, Carmela Silva, a suizo, e non sacou nada. Entón, pues, fai moitas lecturas iso. Dá moito de pensar. Ben, eu a verdade que podía dar para máis, pero xa, cando iniciábamos este acto, xa anunciábamos de que as asunto tiñemos que deixar, o sea, asunto de que deixar de exponer, así que gracias por a vosa